O Concello de Caldas, a través das diferentes liñas de axuda da Deputación de Pontevedra, está a desenvolver varios proxectos para realizar melloras urbanas na vila. O primeiro deles, de feito, xa está rematado. Ambas administracións inauguraron a reforma da Rúa Real. Unha rúa moi fermosa que ademais ten un patrimonio construído que agora se ve todavía máis realzado do que xa o era. A reforma permitiu mellorar tamén o servizo de saneamento da zona. Con algo que é fundamental e que é dotar as vilas de saneamento, de abastecemento, de unha iluminación de baixo custe, todo elo fai que sexamos máis respetuosos co medio ambiente, algo que é obrigado. A obra tivo un custo de máis de 300.000 euros, dos cales 265.000 foron aportados pola Deputación de Pontevedra. A Administración Provincial participará tamén a través do Plan Concellos e do REACPON con máis de 500.000 euros nas reformas da contorna do río Bermaña e do Camiño Real. Xerar entornos de calidade urbanística, ademais de facer que a xente que vive aquí todo o ano goce de os mellores espacios aos que ten dereito, pois que tamén é un instrumento de atracción, non? E de posta en valor de a fermosura que son os nosos concellos, que é Caldas, non? Caldas é unha vila moi fermosa. Ademais da Deputación, tamén participan nos diferentes proxectos o Concello e o Goberno Central. Dende a vila cualifican estas obras como revolución urbana. Porque máis que reforma eu creo que se trata dunha revolución urbana. Hai moi pouco espacio urbano no que non hayamos intervido e onde, tal e como comentabas, non hayamos posto en valor a pedra. Creo que se conseguiu unha certa uniformidade estética para gusto de todos. Tamén se escolleu este camiño porque é punto de encontro de peregrinos, é pleno camiño portugués. E nós, de sempre, pero hoxe máis e cada vez máis, estamos moi agradecidos ao que supón ser un pobo do camiño. Ademais destes proxectos, tamén se creará unha escultura dunha peregrina, unha obra en madeira que porá en valor a importancia do camiño para Caldas, así como tamén un recoñecemento ás mulleres que realizan a ruta xacobea.